As bandeiras do Concello de Outes ondean a media asta polo falecemento do que fora o seu alcalde, Carlos López Crespo, durante máis de 20 anos. Na vila nova causou unha gran consternación, a pesar de que moitos xa coñecían da súa grave enfermidade dende hai bastante tempo. O aviso da súa morte foi recibido polos seus veciños con gran tristura e dor, ao tratarse dunha persoa moi querida na localidade. Pois, moita perida. Me falo que non podo. Bueno, pois é un hombre, claro que sí, pero se está padecendo tanto, pois... O mellor alcalde que el non houve aquí en Outes, nunca. É unha pena que se fora, pero as cousas son así e cada un ten que morrer na súa vez. Pero non hai que facerlle, agora terminouse a vida. Pero foi moi bo. É unha pena, pero todos temos que pasar por eso. Carlos López Crespo deixaba a alcaldía outense un 25 de agosto de 2016, despois de 21 anos, entre 1995 e 2016, para formar parte da candidatura do Partido Popular ás eleccións autonómicas ao Parlamento de Galicia, no que resultou elixido como número 11 pola provincia da Coruña, e do que formaba parte como deputado, sendo ademais o portavoz de Pesca. Tomaba daquela o seu relevo á fronte do Concello a súa número 2, e man dereita, a actual alcaldesa Beatriz Molinos, que en esta mañá tiña tamén palabras emotivas para o que fora o seu mentor político e amigo. Estamos toda a familia do Partido Popular, todos os veciños de Outes, a súa familia desolados por esta triste perda dunha persoa que permanecerá nas nosas vidas aínda que el marchara hoxe. De carácter afable e eterno sorriso, o político outense será enterrado mañá martes a partir das 7 no cemiterio parroquial de San Pedro de Outes, lugar no que se celebrará tamén o seu funeral.